Bos días, imos iniciar o sorteo da primeira división infantil. Comezamos polo infantil feminino, faremos grupo norte e grupo sur. Empezamos polo grupo norte, que é Baxi Ferrol, Traumacor Culleredo, Montrobe, Cafés Candelas Ensino, Esclavas e Básquet Coruña. Bueno, remarcar aquí que Básquet Coruña ten unha solicitude, neste caso pide o número 5, o cual xa deixamos asignado, facemos o sorteo do grupo norte. Número 1, Montrobe. Número 2, Baxi Ferrol. Número 3, Traumacor Culleredo. Número 4, Esclavas. E número 6, Cafés Candelas Ensino. Imos ora co grupo sur, que son os equipos CAP Innoponte, Deleite Baloncesto Treboada, que corresponde ao Club Baloncesto Brión, o Celta, que neste caso pide o número 2, é a única solicitude do grupo, se o asignamos, Vedruna, Edo Blanco Amor e Arxil Bompollo. O número 1, Arxil Bompollo. O número 2 estaba asignado ao Celta. Número 3, Vedruna. Número 4, Edo Blanco Amor. Número 5, Cap Innoponte. E número 6, Deleite Baloncesto Treboada, que, como dicíamos, corresponde ao Club Baloncesto Brión.